compromiso de Ana Pastor en Fitur, que hoxe materializouse coa nosa presenza aquí no Congreso, ofrecendo o mellor da gastronomía do restaurante O Curral do Marqués de Tarragoña, con produtos baseados nas mellores especialidades e nos produtos que temos pues, na nosa zona Arousa Norte, non? Primero, agradecer mucho a Arousa Norte el que haya querido compartir en el Congreso de los Diputados lo mejor de la tierra, la gastronomía, y desde luego que todos los diputados han disfrutado muchísimo. Creo que hay que promocionar la riqueza que tenemos y esta es una buena demostración de ello. Felicitaciones a Arousa Norte por lo que habéis hecho y por lo que podemos seguir haciendo de forma conjunta. Y sabéis que contáis con el Congreso para todo lo que necesitéis. Para nosotros es un proyecto tan pequeño como somos O Curral do Marqués en Tarragoña, poder vir hoxe ao Congreso dos Diputados a presentar as nosas propostas, pois carai, é un pouco que nos sube a autoestima e nos fai sentir pouquiño importantes, non? Entón, vimos cunhas propostas de produto, para que non nos vexamos que a veces o produto non necesita moita elaboración, moita parafernalia, senón que hai que preservar o sabor. Escollemos os produtos que triunfan así na nosa parte da Ría de Arousa, que era a sardiña, a xouba e o mexillón. E despois tamén os enlatados, dada a tradición conserveira que temos na ría, pois traballamos tamén o mexillón escabeche en conserva e a navalla natural. Me case unha empanada de pan de millo no Congreso dos Diputados, alegra a vida a calquera que pasa aquí 5 horas. He probado de todo, estaba todo excelente, pero si tengo que decir algo exquisito son las sardinas con ese especie de mousse de pimientos de Padrón. Pois unha maravilla, vide moitas máis veces a dar a vara, a traer produtos maravillosos, a traernos ao mar e, sobre todo, a empanada de xougas, que é unha cousa riquísima. Bueno, pareceme moi ben, evidentemente, todo que desexa trasladar pois, ao país e, evidentemente, todas as cousas maravillosas que temos, pois é bon. E, bueno, ademais, pois foi un disfrute para, evidentemente, neste caso hai que recoñecelo, que foi un disfrute para o paladar e, bueno, e tamén un placer ver a alcaldes, neste caso son todos homes, pero, bueno, alcaldes do noso país que trasladan, pois, bueno, as virtudes que ten o noso país tamén a Temadrid. Bueno, me parece unha maravilla porque podemos pôr tamén en valor toda a riqueza que temos en Galicia e, en concreto, na Arousa, creo que é unha zona extremadamente rica e diversa, probamos a súa boa gastronomía, pero tamén Arousa é moito máis que gastronomía. É moi importante que os concellos vencellense entre eles para facer estas iniciativas, que un por un son máis difíciles, entón, traballar en colaboración é moito máis doado para que logo saian as cousas como teñen que sair. E foi moi bonito hoxe ver a deputados de distintas formacións políticas xuntos, compartindo un viño, un pouco de empanada para celebrar Galicia, que foi o que fixemos. Me ha parecido maravilloso, es que la comida gallega es una maravilla. Entonces me ha encantado de principio a fin, el vino y la comida. Bueno, un acto maravilloso, un exitazo y sobre todo para recalcar pues la acogida que han hecho todos los diputados de los distintos grupos parlamentarios y que han podido disfrutar, saborear pues nuestras esencias culinarias y gastronómicas de Galicia. Moi satisfeito dun acto que, como decíamos, promocional, que mediáticamente é diferente, o cual pois demos a conocer o que é a nosa comarca, non só co que foi as imágenes que ali se puderan ver, sino sobre todo ca nosa gastronomía.